Ben, pois moi bo día logo, e obrigada por estardes aquí tan cedo, certo, chegar a este edificio da Deputación onde sabemos que é complicado chegar, aparcar, poder entrar, e máis esperemos e sabémolo ademais polo resto das xornadas que foron un éxito de participación. Estou segura de que vai chegar máis xente, non, que se vai incorporar, e sobre todo que as persoas que estades aquí pois quides participar, que é o que queremos tamén coas vosas voces. Chegamos á cuarta xornada sobre un tema apaixonante, que é lingua e xéneros, non? A verdade é que é un tema, logo explicará Olaya como coordinadora un pouco do programa por que estas mesas, que é o que queremos, cales son os obxectivos das distintas intervencións que temos ao longo da mañá. Eu simplemente quixera, para iniciar tamén o debate, e para que teñades en conta no debate, introducir unha cuestión que é un clásico xa, máis que eu creo que poucas veces se tratou en profundidade. Eu creo que necesitaría un monográfico facer unha reflexión especial a respecto de por que as mulleres usamos menos o idioma que os homes, non? Porque as mulleres usamos menos o idioma galego que os homes, algo que, como sabedes, os estudos cuantitativos din de maneira sistemática, aínda que sexa nunha porcentaxe pequena. O certo é que pasan os anos e os estudos continúan dando esa diferenza entre uso por parte de homes e por parte de mulleres. E tamén temos esa preocupación no que é a nosa literatura, os documentos, os textos, non, que nos rodean, en todos eles está esa mesma preocupación. Ás veces facemos, eu creo que nos facemos un pouquinho de trampa cando dicimos esa preocupación é certo, claro, moi focada nas mulleres de clase media e elevada, pero que claro, a extensión do galego dirixíase a eso, porque as clases populares, tanto homes como mulleres, xa falaban galego, e cando alguén di, no, eso non, porque as mulleres populares e as mulleres da aldea xa falaban galego, claro, e os homes tamén. A diferenciación está onde nos queremos estender, e aí está claro que houbo sempre problemas. Os problemas comenzaban, e todo o mundo sabemos, estamos na Coruña, verdade? O poema de Meniñas da Coruña fala de galego. E entón alguén di, son as da Coruña. Pero se collemos e imos a outros lugares e a outros ámbitos, temos exactamente a mesma preocupación. Eu creo que unha preocupación, ademais, que nos leva a ver como, pois na época das Irmandades da Fala, por exemplo, había moitos problemas para conseguir que as mulleres subisen a actuar falando en galego. Esas Irmandades da Fala que querían facer un teatro oculto, que querían facer un teatro distinto, pois como facer para que houvese mulleres actrices que estivesen dispostas, non, a subir e a utilizar o galego, custáballes, ou como frases, non, que se empregaban pois para todo o que foi pois esa época, decir que pois os homes das Irmandades e da época nós eran, desde logo, vencedores na rúa, vencedores no espazo público, porque conseguiran levar ali o galego, mas moitas veces dicíase vencidos no casal, vencidos na súa casa, porque na súa casa utilizaban o castelán, non? Habería moito que falar sobre esa cuestión, unha cuestión que mesmo no ano 1930 deu lugar a que houvese pois un certame que se fixo, neste caso en Pontevedra, para logo cambiar, un certame que gañou García Barros, e onde, fixadevos cal era o tema, un tema que se lanza, non, para que se faga pois unha consideración, un ensaio ao seu redor. En certa maneira este documento pois é un primeiro ensaio sociolingüístico sobre o galego, feito en galego, aínda que o tema está dado en castelán, non, como corresponde moi na época. E leo directamente o tema que deciden, o tema do certamen literario de exaltación da muller galega, celebrado en Pontevedra en agosto de 1929, o tema que escollen é: una vez limpio y fijo nuestro idioma, ¿qué resortes podrán emplearse para que lo adopten nuestras mujeres de la clase media y elevada, a fin de verlo entronizado en todos los ámbitos de la raza? E García Barros fai unha descripción clara de por que non o usan as mulleres, e fai referencia a cuestións que hoxe nós temos claras, da que agora vou falar un momentiño, e fai referencia tamén a que podemos facer, aínda que sexa pois nunha maneira dun folleto, que sexan unhas pouquiñas páxinas. Realmente é tamén deixar claro e deixar sentado que esta era unha preocupación para o sector galeguista da época, como facemos, non, para que as mulleres usen máis o idioma. E dentro das consideracións que facía, dentro das consideracións que fan, está unha que ten que ver pois con esa norma social que fai que as mulleres utilicemos moitísimo máis a lingua de prestixio.
esa norma social que nos presiona para que, sabedes que nos estudos de dialectoloxía, cando se quere coller quen usa máis o estándar, pois escollense as mulleres como elemento. Tendemos a utilizar máis o estándar, tendemos a utilizar máis a norma social de prestixio e, en casos de conflito lingüístico, tamén somos, moitas veces, as que máis abandonamos a lingua. E iso non é máis que unha causa xustamente da nosa subordinación social. Intentamos facer máis o que socialmente está máis dignificado, o que socialmente, podíamos decirlo se queredes con formas máis coloquiales, mentre aos homens se lle permite saírse da norma, e iso casi lles queda ben, as mulleres non se nos permite iso. Así que é unha presión social moi forte, non? Eu creo que é algo tamén que fica en evidencia tamén en estudos clásicos a respecto de lingua e xénero e de paralelismo entre a discriminación das mulleres e as linguas. Os estudos feitos, pois, desde María Xosé Queizán ou Pilar García Negro, que foron as primeiras pioneiras, non, en abrir este tipo de discriminación onde, pois, a lingua A, que serve para o ámbito público e para os ámbitos de prestixio, e a lingua B para os ámbitos privados e de desprestixio e de subordinación, exactamente igual que no caso das mulleres. As mulleres na casa, mentres que os homens ocupan o ámbito e o espazo público. Elementos que tamén, por suposto, teñen que ver con esa subordinación, ás veces difícil de abordar e difícil de sair dela. Eu creo que hai moito por traballar e, de feito, nos iniciáramos desde o Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña, igual hai algunhas persoas aquí que o lembran, no ano 2008 fixéramos unha campaña que foi moi polémica nesta cidade, houve escritos en contra dela, unha campaña polo 25 de novembro. Nós xa dicíamos que nós non éramos unha asociación feminista, nin unha asociación de mulleres, que lle correspondía a outras instancias facer traballo realmente, e non queríamos nin de broma, só faltaba banalizar o tema da violencia, pero queríamos aproveitar para falar de outras violencias, de como nos parecía que as mulleres era unha violencia que non fosen capaces de superar esa presión social e utilizaren a lingua, e usaren a lingua tamén como medio de transmisión. Era unha maneira, como se fai tamén nas campañas, claro, de intentar impactar. Iso sí que o conseguimos. Era este folleto, para contra a violencia recuperarmos a lingua, onde, pois, por atrás nun documentiño moi pequeniño, que resulta que se falaba xustamente deso, dos usos sociais, como facían esa presión para coas mulleres e como había que intentar pelear contra esa cuestión, e dicindo, pois, isto entra dentro de todas as loitas, de todas as causas xustas, e, por tanto, nós facíamos un chamamento para intentar reparar as dominacións e intentar unir causas xustas. Se unha causa xusta é que as mulleres poidan exercer na vida pública e ser consideradas persoas de pleno dereito e non cidadás de segunda, exactamente igual que no caso da lingua, e intentar unir esas causas. Foi unha campaña, xa digo, moi criticada, que tivo bastante repercusión e que tivemos bastantes chamadas para dicir como nos atrevíamos a facer tal cousa, e ficou aí, máis onde eu creo, desde logo, que é un tema que daba para traballar aínda moitísimo máis. Hoxe, cando fun coller, antes de vir para aquí, esta campaña do ano 2008, que sabía onde a tiña localizada na casa, vin que, cousa que non sabía, que fora financiada no seu momento tamén pola Deputación da Coruña, nun convenio que había coa Universidade con elas. A cuestión, xa digo, que eu creo que é apaixonante, porque se fósemos capaces nesta onda feminista, fixadevos, que tamén ese podía ser un tema fundamental, nesta onda feminista, onde poñamos con todos os problemas que podemos dicir en que medida a onda feminista está perfectamente asentada, conceptualizada, conscienciada, en que perspectiva, en que porcentaxe hai algo que ten que ver con poñamos tendencia, para non dicir a palabra moda, que non me gusta, tendencia, en que medida está menos asentada, mas sí que é certo que é unha recuperación e un orgullo de ser feministas, que hai 10 anos, 20 anos a xente non diría nin de broma e que ocultaría debaixo da mesa, e hoxe sí, mulleres e tamén homes novas, din que son feministas, por que non aproveitar iso xustamente para dicir, entre as cousas que temos que vencer, tamén as mulleres temos que recuperar a lingua, tamén as mulleres temos que conseguir sair desa discriminación e conseguir usar o galego. Ese é un dos temas que eu creo que é interesante dentro dos outros de que se van tratar aquí, a respecto deses argumentos para o galego desde esa perspectiva tamén feminista, ou ese tema sobre como o galego
debe ser unha lingua inclusiva, porque podemos aproveitar que estamos creando, que estamos construindo, que ainda se está facendo para intentar achegar xente, ou o tema das políticas lingüísticas e de xénero e como se poden complementar. Eu simplemente espero que sexa unha xornada moi productiva e desculpar, non vou poder ficar a toda a xornada, ainda que ben que me gustaría, mas o que sí me comprometo a que vou ver os vídeos e ver as vosas intervencións, as intervencións das relatoras, a quen desde xa lle quero agradecer que estivesen dispostas a viren até aquí para abordar este tema. Estaré moi atenta á conclusión que se tire destas xornadas para os traballos que teñamos que facer para o futuro e planificar para o futuro, porque creo que de podermos abrir algunha vía de traballo para a complementariedade entre a discriminación lingüística e a discriminación de xénero, seguramente que avanzaremos nun maior uso da lingua galega. Estou segura disso. Así que, moitas grazas. Ben, grazas. Ben difícil de falar despois de ti. Pero vou ser moi breve. Simplemente, primeiro quero empezar agradecendo que depositase desa confianza en min para ser comisaria destas xornadas, que foi todo unha honra. Tamén quería agradecer ás miñas compañeiras, moi especialmente porque eu estou nun momento delicado da miña vida, acabo de ser mai por segunda vez. Se non chega a ser por elas non poderías ter asumido este traballo, porque, non sei se sabedes, as mulleres que coidamos moitas veces somos condenadas ao ostracismo social, e se non chega a ser por a nosa tribu, pois non poderíamos facer moitas cousas, así que gracias. Ben, emocionoume moito ser comisaria destas xornadas, como decía, porque tamén me gustaría que servisen de contributo a unha onda de galeguización. Falabas da onda do feminismo, pois a ver si entre todas conseguimos revertir a tendencia social e entrarmos nunha onda de galeguización, non? E desterrar a galegofobia, como decía a vicepresidenta na primeira xornada, o neofranquismo lingüístico do noso panorama. Ben, de que queríamos falar nestes malas linguas e que tamén vamos falar hoxe aquí? Pois, como decía tamén Goretti, de violencias, non? Era unha das cousas que nos propuxemos, que críamos, que iba sendo hora de abordar directamente, facer visibles as violencias invisibles, algo que facemos e levamos tantos anos facendo desde os feminismos, pois tamén queríamos facelo coa lingua, porque hai moitas violencias que temos naturalizadas e que non se abordan, non? Eu vou poñer algúns exemplos persoais para que vexades o naturalizadas ata que punto temos integradas estas violencias. Por exemplo, un deles que a min me doi moito, non? Cando ven a meu fillo a falar e nos pregunta: "Ai, pero hablas gallego?" Eu quedome con cara de... doime. E ao mellor é porque estamos transmitindo esta lingua marcada, non? E que estamos dando un estigma ao noso fillo ou a nosa filla, ou non sei por qué, pero sí que esa pregunta é como se me preguntasen: "Me hablas inglés?" Igual, nun parque de Miño, digo, como pode pasar isto? Ou outra vez que eu estaba nunha sala de espera esperando, emociono un pouco, porque isto é un pouco íntimo, pero sí, esperando a unha entrevista de traballo, e estabanme preguntando canto necesitaba ese traballo e en que lingua iba a ter que falar, porque sabía que se falaba que uso habitualmente non iba a ter ese traballo, non? E deume ganas de chorar nese momento, porque é moi duro, non? Ter que renunciar a algo tan íntimo como a lingua. Tamén, outra violencia é que eu, ás veces, como muller, síntome moi vulnerable no contexto no que estamos, como para dicir palabras como orzamento, estrada, beirarrúa, e digo carretera, presuposto ou acera, para que, non ser rexeitada nesa conversa, ou canto menos estigmatizada. Tamén, que é algo que tamén vamos falar hoxe, un día falando ca miña parella do sitio onde vivimos, decía: "Mas aquí todo o mundo fala castelán", dixen eu. El miroume extrañado e dixo: "No, todo o mundo fala galego". E eu, como? Entón dimos un paseo pola aldea onde vivimos e claro, dime conta, a min e a meu fillo, a miña filla, falanos castelán, a el non. A el responden en galego.
esta é outra forma de violencia a que facía referencia ahora Goretti. A nos néganos isto. Sí. Bueno, podería dicir infinitos casos, como cada vez que nun bar me traducen pexego por melocotón, cada vez que me miran con cara de falas galego da TVG, non? Ou un longo etcétera, non? Como esta idea non do sentido común, que Gramsci chamaba hexemonía cultural ao sentido común, de que temos algún tipo de trastorno, algún toque por preocuparnos pola lingua, non? Como si preocuparnos pola lingua, que máis dá? Si es para entenderse, non? Pois non, sí que importa, sí que importa. Entón, desto queríamos falar, igual non o conseguimos, mas disto queríamos falar, e hoxe vamos seguir falando disto. E tamén queríamos falar de que, ademais de violencias, tamén hai luz, e hai proxectos reparadores, que fomos visibilizando ao longo destas xornadas, como son os proxectos Semente, do que eu son parte e me sinto moi orgullosa de que existan, como o que nomeaba Pilar Ponte na anterior xornada, os 21 días en galego. Non, eses proxectos dos que falaba Benny O'Rourke, que son oxíxeno, estes proxectos para respirar, porque toda esta violencia que sufrimos, as mulleres que falamos galego, necesitamos lugares de oxíxeno, onde estar seguras, onde estarmos seguras para utilizar a lingua. Desto falamos. Necesariamente tamén nos tuvemos que remontar ao 36, porque aí empezaron moitas violencias contra o galego. Moita galegofobia empezou aí. Empezou co golpe de Estado e expandindo o terror a toda a poboación. Falaba Luz Fandiño da súa compañeiriña que lle sangraban as maus cada vez que lle batía a mestra. Eso foi xeralizado a toda a poboación galegofalante. Como non vamos ter ese terror aínda hoxe? Decía Miguel Carnota, atrévete co galego, utilizar ese verbo, atreverse. Aínda hoxe hai medo, aínda hoxe hai perigo, non? E desto tamén queríamos falar. E, por último, tamén queríamos falar desde equipos transdisciplinares, porque creemos que a lingua, activar falantes hoxe no século XXI é algo tan complexo que necesariamente fan falta moitas disciplinas. Ademais das filólogas, que tamén o fan e tamén cuidan a lingua, tamén necesitamos sociólogas, politólogas, toda unha serie de disciplinas ao servizo deste obxectivo común que temos, que activarnos no galego e, como decía Goretti, vencer unha violencia máis e sermos capaces colectivamente de usar a lingua e ir ampliando os contextos seguros para utilizarmos a lingua. E por último, quería decir que hoxe non é a última xornada, temos outra en Ponteceso, o 14 de maio, que tamén é o Festiletras, e que aí, ademais de falarnos da relación entre lingua, normalización e poesía, tamén vamos dar un espazo para presentar a publicación do que foron estas xornadas e un espazo para que as persoas que fostes asistindo, así que vos convido con moito entusiasmo a participar nesas xornadas, un espazo onde poder levar todo isto que fomos escoitando ao longo destas xornadas ao vosso lugar de traballo. Así que é un espazo colectivo onde vos vades construílo colectivamente, así que, animo vos a ir. Ademais, tamén vai haber un xantar de convivio, que tamén é un espazo informal que tamén é significativo para seguir traballando estas cuestións, non? Así que, sen máis, non me enrollo máis, que igual xa falei máis do que tiña contado. Agradecer moito a quen veñen hoxe a compartir os seus saberes connosco. Que disfrutedes e aprendades moito.